Décimo, moción de Betanzos Novo sobre execución dos orzamentos participativos. Portavoz de Betanzos Novo, ten a palabra. Os orzamentos participativos son unha forma de participación da cidadanía na xestión pública do municipio de Betanzos, mediante a que todas as veciñas poden participar en decidir de maneira directa a que se destina unha parte do orzamento municipal. Por proposta precisamente Betanzos Novo, os orzamentos xerais do Concello de Betanzos para este ano incluíron unha partida específica destinada aos orzamentos participativos. Para poñer en marcha un proceso piloto de orzamentos participativos, o noso grupo municipal presentou ante o Pleno da Corporación unhas bases de execución deses orzamentos participativos que regularon o proceso de recollida de propostas dos cidadáns, de análise de propostas presentadas, a votación, a elaboración dos proxectos técnicos e a súa execución dando conta ao Pleno. Ademais, por proposta tamén do noso grupo, o Pleno acordou instar ao alcalde para que ampliase o importe destinado aos orzamentos participativos empregando o remanente líquido de tesourería do exercicio anterior a fin de potenciar a participación cidadán e facilitar a execución dun maior número de proxectos de investimento votados polas veciñas de Betanzos. Consideramos que esta experiencia piloto de orzamentos participativos tuvo un grande éxito. Foi unha experiencia boa, que calificamos como moi positiva, por primeira vez na historia de Betanzos, tendo en conta que é a primeira vez que se levan a cabo este tipo de orzamentos. Presentáronse 23 propostas polas veciñas e polas entidades sociais que quixeron participar. Analizouse despois polos servizos municipais a viabilidade técnica, xurídica e económica de todas as propostas presentadas, que finalmente se refundiron en 9 propostas que o Concello considerou viables. Participaron na votación 374 veciñas e se elixiron, o resultado xa se publicou polo Concello. Primeiro foi a proposta de ampliación do patio cuberto no horario infantil do Valis Villamarín, con 254 votos, segundo o Parque Infantil Cuberto, 42 votos, e terceiro a reparación do pabillón do estanque do Retiro do Pasatempo con 30 votos. Unha obxección ao sistema de votación, porque, primeiro, durante ese proceso presentamos precisamente unha alegación, un escrito ante o Concello, para pedir que se emendaran dúas cousas que entendemos que non se fixeron correctamente. Unha era o horario de votación, que só se podía votar en horario laboral pola mañán. Hai moitas persoas que as que teñen que traballar nese horario non podían exercer o seu dereito a voto. Para eso, ou para atender eso, ou para intentar mitigalo, o alcalde prorrogou ou permitiu que se votara no último sábado, pero, bueno, creemos que eso todavía é insuficiente, poderían ter votado máis xente, pero o todavía peor é que se nos exixía a todos os que exercimos o dereito a voto que nos identificásemos. O voto debe ser secreto. Ben, máis alá destas obxeccións, a suma das 3 propostas presentadas, segundo a estimación que figuraba no informe técnico, sumaría destas 3 primeiras 130.000 euros, cantidade que sería perfectamente asumible, ampliando a partida orzamentaria inicial de 50.000 euros, como xa se acordou no pleno anterior. Por todo isto, o Grupo Municipal de Betanzos Novo propón ao pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao alcalde a levar a cabo as xestións necesarias para levar a bo fin as 3 propostas máis votadas no proceso de orzamentos participativos, de acordo coas bases reguladoras aprobadas polo Pleno da Corporación. E segundo, instar ao alcalde a tramitar as modificacións orzamentarias que resulten necesarias para executar como mínimo as 3 propostas máis votadas no primeiro proceso de orzamentos participativos celebrado en Betanzos. Máis nada. Portavoz de Betanzos Novo. Contentos en Betanzos en Común porque por primeira vez en Betanzos houberon os orzamentos participativos, que era parte do que levábamos no programa nós e nos alegramos por tal. Vamos a votar favorablemente, entendendo que as nosas propostas de programa eran
máis cantidade, evidentemente, na posibilidade de que os veciños puideran destinar máis cantidade a proxectos, entendendo a moción no senso de que se leven adiante os tres primeiros os tres gañadores, que non entendemos como competición, non, sino propostas, as tres propostas máis votadas, vémolo acaído, e creemos que é posible. Evidentemente terá que tamén expoñer o grupo gobernante cal é esa posibilidade. Outro detalle, comentouno xa, que íbamos a comentar, é o tema de que nas papeletas houbera que poñer o nome. Se nos dixo por parte do personal do Concello que era un tema que viña de Secretaría, non sei se é así, e, bueno, agardamos a explicación, porque, evidentemente, aquel día non puidemos escoitar por que era, non? Pero nos estranou o feito de ter que poñer os datos nun voto, que, en principio, é unha consulta, pero debería ser máis ben segreda, non? E nada máis por agora. Portavoz de Betanzos, non. Perdón, portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. Pois no BNG avaliamos que este proceso de orzamentos participativos está mal deseñado desde o inicio e non a primeira vez que dicimos nesta sala. Vostedes obrigaron as entidades a competir entre elas polos restos que quedaron logo polos restos dese orzamento pactado no Liceo e que quedaron logo de gastos como os que vimos de falar de publicidade, propaganda e demais, que sintomáticamente son superiores na execución ao previsto para isto, non? Xa di moito. Entón, obviamente, nós avaliamos que o que mal empeza mal acaba, como se adoita dicer. Este terceiro cambio que piden sobre as bases que o grupo que agora nos propón este cambio nos impuxo a toda a corporación, modificaron a contía unha vez aprobadas as bases e o orzamento, que negociou o orzamento propón cambiar a contía que negociara, xa falamos deso no seu día, modificaron os prazos para votar e agora modifican as obras a executar. Nós, cando se aprobaron estas bases, votamos en falta que un orzamento participativo partira, permitíndonos a todos os grupos participar no deseño desas bases, porque víamos fallos, e falei expresamente naquela altura da modalidade e da forma en que se votaba. Bien. Naquela altura, o grupo que agora propón o terceiro cambio nesas bases, votounos en cara e acusounos de pretender adiar e poñer chatas e impedimentos á participación veciñal. Eu, si fago un esforzo de imaginación, poucos impedimentos máis gordos á participación se me acordan que facer votar en horario de oficina. Pero, bueno, por non falar xa de pedir nome e DNI na papeleta de votación, que eso a mí me parece aberrante. Entón, nós partimos da premisa que o orzamento participativo é consociación e non competición, e non é porque digo a BNG nin este voceiro, porque desde Porto Alegre, cando os puxo en marcha, é a máxima desto. Entón, o orzamento participativo é previo, é unha mancomunidade, unha redacción mancomunada previa a aprobar o orzamento, a aprobar as contas formalmente, e non é repartir as migas nunha competición despois de pactar ese orzamento, non? Entón, aparte unha cuestión, non? Obrigar a competir a entidades por cousas todas elas absolutamente necesarias. Isto é un pouco obrigar a xente a dicir si queres máis a papá ou a mamá, como se dicía aos nenos, non, facendo esa trampa. Prefires un patio coberto para o cole de infantil ou prefires que che amañen a ver a rúa diante de casa? Que prefires? Que se manteña un patrimonio único e singular como pasatempo ou que amañen fugas no saneamento? Claro, esa é a cuestión. Ao final, obrigamos a escoller a xente sobre un lote de cousas que son todas elas necesarias e obrigatorias para o noso concello, claro. Logo, evidentemente, desvaldimos 45.000 euros por enriba do previsto para as festas, que é prácticamente, insisto, a contía deste orzamento participativo. Se lle sumamos os 43.000 en gastos, desde o noso punto de entender lexítimo, superfluos en protocolo, e en os 33.000 de publicidade e os 33.000 de protocolo ao revés, que xa me lío, pois xa temos outra vez o peso das prioridades do goberno no orzamento cuantificados, non? Entón, claro, como escoller? Porque nós insistimos que se fagan todos eses proxectos, porque todos eles son absolutamente necesarios. O que tivo máis simpatía e o que non tivo ningunha.
e os que quedaron polo camiño, que tamén son moi necesarios, e algún deles, desde o noso entender, incluso asumíveis, non deixados fora. Entón, claro, as que ganaron, as que impulsaron as distintas asociacións que promoveron, e as que quedaron fora, porque, por exemplo, se esa zona arbolada da Marina era executar a zona verde a que estamos obrigados por unha sentenza, ahora resulta que hai máis cómplices de non ter executada esa sentencia que o propio equipo de goberno. Claro, porque estamos obrigados a facela, como administración. Si era eso, porque claro que a información que hai e a información que había para votar, pois é outra cousa tamén. Pero alguén o pediu, non sei, quer dizer, non vi a proposta, non sei en que termos estaba. Pero bueno, xa digo, por nós todas, a primeira, a segunda, a terceira, a última, e todas, porque as máis delas, ademais, coinciden con cosas que se nos dixo que ian no orzamento, co cual tamén serían perfectamente asumíveis. Así que, male a cuestionarmos que todo este proceso se fixo rematadamente mal e ao revés, nós co fondo, ca proposta, que é executar esas obras, obviamente, non podemos estar en contra. E máis nada. Portavoz popular. Bien, como dijimos en su momento, nosotros no somos contradictorios a que haya un orzamento participativo y que evidentemente ese orzamento participativo vaya acompañado pues, de una partida necesaria. Podemos discrepar sobre el formato, evidentemente, pues, a lo mejor pues, nosotros pensamos de otra manera en lo que, visto lo visto, cómo se puede mejorar el formato y evidentemente lo que no entendemos es por qué ahora la modificación de cuando se había dicho ya de que aquel proyecto más votado va a ser con el cual se va a llevar a cabo con la partida correspondiente que se aprobó en los presupuestos pasados, además apoyados por el grupo que hoy propone esto, y ahora pues se nos insta que se haga una modificación y que entren también el segundo y el tercer proyecto, con una estimación de gastos que hacen que el grupo que propone estos acuerdos por 130.000 euros, pero los cuales nosotros tampoco no somos conscientes ni conocedores de si realmente va a llevar a esta cantidad, porque ya tenemos ciertas dudas con que la partida de los 50.000 euros sea suficiente para la construcción del proyecto que ganó con una amplísima mayoría de votos. Ya tenemos pues dudas de que evidentemente llegue, porque si no recordamos mal, y yo creo que también el alcalde lo sabe, cuando se trató este tema de que educación, evidentemente, llevar a cabo esta obra, la estimación de gastos sobre aquello, y en la línea de aquel centro que se acaba de construir, era bastante mayor. De ahí vienen un poco las dudas de que este dinero, evidentemente, llegue para llevar a cabo este proyecto. Claro, le queremos sumar la segunda y la tercera propuesta, en la cual una, pues evidentemente no hay estimación de gasto, y en la otra se puede estimar en 30.000, pero en la cual nosotros también dudamos que ese dinero llegue para acometer las obras que se ponen en el tercero. Y después hay otra cosa muy sencilla. ¿Por qué solo hasta el tercero? Quiero decir, entre el tercero y el cuarto hay una diferencia de votos también. Todas las acciones que hay aquí son necesarias, evidentemente, y son las propuestas. Eso no nos cabe la menor duda de que todas son necesarias. Pero la partida es la que es. Aprobar una modificación orzamentaria que resulte necesaria para ejecutar. ¿Pero de cuánto dinero estamos hablando? Porque yo dudo que los 130.000 euros que se estiman en la exposición de motivos, pero no en el acuerdo, porque una cosa es lo que pone en la exposición de motivos. Ustedes dicen que lo estiman en torno a 130.000, pero es que luego en el acuerdo las modificaciones orzamentarias necesarias. Claro. Necesarias, pero es que probablemente pueda ser bastante más. ¿A qué modificación nos estamos debatiendo para llegar a un acuerdo? Porque la estimación que hacen ustedes, nosotros tenemos estimaciones que probablemente superen estas cuantías. Y además, ustedes fueron los que propusieron esa partida económica para este proyecto. ¿Qué entendemos? Pues entendemos que evidentemente, y como se dijo en su momento, se abrió este proceso, que el proyecto más votado sería el que se ejecutaría con los fondos destinados, con la partida económica destinada en los presupuestos, y así fue. ¿Querer meter más proyectos? Pues oiga, hay otros mecanismos o hay otras vías. Hay planes de la Diputación, como va a salir ahora recientemente, pues donde se podrían incluir algunos de estos proyectos, donde vienen pues unas cuantías que evidentemente hay que enviar los proyectos y realizarlos con los fondos que pueden venir de la Diputación. Puede haber otros proyectos que se podrían hacer a lo mejor con otros fondos que a lo largo del año pues vienen desde la Administración Autonómica, o incluso proyectos que se pueden llevar a cabo con
futuros convenios que pueda tener el Concello de Betanzos con otras administraciones. Quiero decir, hay más vías, hay más mecanismos, sin tener que, bueno, pues acordar aquí una modificación orzamentaria de la cual no sabemos la cantidad. Ni por estimación, ni por estudio. No lo sabemos. No lo sabemos. De hecho, de ahí viene un poco pues que en la exposición aparezca sí esa estimación, pero es que luego en la modificación ustedes, en el acuerdo ya dicen una modificación necesaria. Claro, evidentemente esto genera muchas dudas. Termino, señor alcalde, por eso, aun estando de acuerdo con un proceso participativo como el que se llevó a cabo, con las posibles modificaciones que tengan en un futuro y con que se destine a ese proyecto más votado, nosotros, ante las dudas que esto nos genera, no podemos pasar de la abstención. De momento nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Vou a comenzar a miña intervención explicando o sistema de votación, aínda que non ven para nada na moción, na exposición de motivos, nin nos acordos, se saliu no debate, entón vou empezar por aí antes de que o alcalde me chame a atención por estenderme demasiado. Entón, ben, o sistema de votación temos que ter en conta, primeiro, a Lei de Protección de Datos. Hai un funcionario responsable, que é a Secretaría, e a persoa que está por debaixo, orgánicamente, da custodia e da manipulación que se entenda diaria do censo do padrón de habitantes, que son as únicas persoas que poden acceder a él. Obviamente, se facemos un proceso participativo e o estendemos durante 15 días e lle damos un horario amplio de mañán, tarde, me imagino que a ningún veciño lle gustaría que os seus datos estuveran impresos nun papel e que durante 15 días estuveran por varias dependencias municipais e que non estuveran custodiados polas persoas responsables. Entón, por eso se habilitou en horario de atención ao público de 9 a 2, de luns a venres, e se habilitou, despois de ver que había unha demanda veciñal e despois dunha petición do Grupo de Betanzos Novo, facilitar esa votación o sábado, porque estaría tamén presente esta funcionaria fora do seu horario laboral e mediante, obviamente, horas extraordinarias. O segundo tema que se manifestou é por que a identificación na papeleta. Ben, o mesmo, estamos durante 15 días nun espacio no que a urna non queda custodiada por ninguén. Entón, o secretario obviamente non se vai a quedar durante 15 días e, bueno, a tono jocoso no Concello a dormir ali para custodiar a urna. Entón, a única garantía que tiñamos, se non era votación durante un día inteiro, que estuvera a urna custodiada, era que se identificara o votante, por si acaso podía aparecer facilmente na urna un voto de máis, de calquera persoa que entrou no Concello ou nun despiste da funcionaria. Entón, para garantizar a custodia da urna e de que todos os votos foran válidos e ao tratarse dunha proposta que non era unha decisión de a que dirixente ou a que concelleiro imos a elexir, entendemos que non é sangrante, non? Que un veciño poña o seu nombre na papeleta e así se garante que hai tantos votos na urna como votos emitidos. Poderíamos facelo por un sistema informático, pero teríamos que pedirlle permiso ao INE e ao Consello de Empadronamento para que nos autorizase a utilizar o censo, o padrón, para cruzalo ca ferramenta informática e non temos medios no Concello para facer isto a día de hoxe. Falaba o Bloque Nacionalista Galego que levamos as entidades a competir entre sí. Vamos a ver, as entidades, a veciñanza, eu entendo que a participar. Se el o ve desde o punto de vista da competición sana, pero non só das entidades. Propostas de entidades foi a que gañou, a da AMPA ou a da Asociación de Veciños da Madalena para diversas melloras na zona da Madalena da Condomiña, pero houve moitas peticións tamén de veciños individuais, como foi a creación dun espacio de estadía con árbores na Praza do Peirao, que non Praza da Marina, Praza do Peirao, ou a renovación parcial do saneamento do Camiño da Estación, que tamén foi dunha persona, ou o parque infantil cuberto, por certo, como ben decía o Partido Popular, sin estimación de gasto. Ben, estamos de acordo en poder utilizar o remanente de tesourería para poder acometer estos 3 proxectos, porque non 4 ou 5, para onde dé, segundo as necesidades do Concello, pero temos que ter en conta varias situacións. Os pasos que hai que dar agora é, primeiro, o proxecto gañador
se recordamos, a AMPA presentou un borrador, un proxecto que estimaba de 50.000 euros, pero sin ter en conta o IBE e sin ter en conta o beneficio industrial. Un proxecto que non está acorde co edificio, con un edificio que non é titularidade do Concello. Entón, primeiro, hai que pedir permiso á Xunta de Galicia para que nos deixe actuar nese colexio. Imaginamos que non vai haber ningún tipo de inconveniente. Segundo, hai que realizar o proxecto de acorde ao edificio e a estrutura xa existente. Igual a Xunta de Galicia, se así o estima, pode facer ela o proxecto, ou ser o titular do centro, se non o faremos dende o Concello, e unha vez que teñamos ese proxecto redactado, hai que licitalo e contratalo. Dudamos moito que cheguen 50.000 euros. Coincidimos co Partido Popular que vai a ser bastante maior o investimento. Unha vez que teñamos pechado isto, temos que estudar os outros dous proxectos. Dubido que a reparación do estanque do Pasatempo, que parte dela xa vai dentro dese plan que a Diputación xa nos confirmou os 600.000 euros, que cheguen 30.000 euros, habrá que facer un proxecto, e o outro non tiña estimación. Entendemos que un parque infantil cuberto ten unha cuantía máis elevada do que aquí se manifesta. De todas formas, reitero, estamos en total acordo. O remanente líquido de tesourería a día de hoxe é de 382.000 euros, pero tamén temos que ter en conta a normativa estatal para a utilización destes remanentes, que primeiro di que non debe de haber débeda comercial, neste caso non hai, de exercicios anteriores non hai, que non debe de haber débeda con entidades bancarias a 31 de decembro tampouco hai, de feito xa se cancelaron esas operacións crediticias. E terceiro, que é o que nos afectaría a nós, esta lei di no seu apartado C, e a vou a ler, que si cumprido lo previsto las letras A y B anteriores, la corporación local tuviera un saldo positivo del importe señalado en la letra A, este se podrá destinar a financiar inversiones siempre que a lo largo de la vida útil de la inversión esta sea financieramente sostenible. A estos efectos, la ley determinará tanto los requisitos formales como los parámetros que permitan calificar una inversión como financieramente sostenible, para lo que se valorará especialmente su contribución al crecimiento económico a largo plazo. Entón, para poder utilizar este remanente líquido de tesourería para suplementar a partida dos orzamentos participativos e poder levar a cabo a reparación do estanque do Pasatempo ou o parque infantil cuberto, hai que ver se esas actuacións son financieramente sostibles. O sea, nos vamos a votar favorablemente porque estamos de acordo no espírito da moción, como me imagino que todos os grupos están de acordo en que se acometan estas tres, incluso todas estas obras que obviamente son necesarias. Me imagino que ningún veciño ia a pedir algo que non fora necesario, pero tamén temos que ter en conta que se a vía de financiación que queremos é o remanente líquido de tesourería, ten que quedar acreditado que estas obras van a ser financieramente sostibles. Reiterar o noso voto favorable. Portavoz de Betanzos, non. Vamos a ver. Isto é unha competición na mesma medida que a democracia é unha competición. Na sociedade, desgraciadamente, os recursos son escasos e as necesidades que hai pois non poden ser acometidas todas, non poden ser satisfeitas todas cos recursos escasos que hai. Eso leva a que hai que tomar unha decisión política. Esa decisión política pode ser tomar antidemocráticamente ou pode ser tomar por un proceso de participación cidadán. Logo, é ínsito esa competencia, entre comillas, no bo sentido da palabra competencia, ao proceso electoral e ao proceso de toma de decisións por sistemas de votación. Sempre que hai unha votación, cada vez que votamos aquí neste pleno, estamos tendo unha pequena competición. O caso é que as regras da competición garantan a limpeza desa competencia e que entre todos seguramente vamos a tomar a mellor solución posible. Entón, o proceso, que é mellorable, por suposto, era un proceso piloto, máis nada, non era evidentemente chegar a Porto Alegre, xa chegaremos a Porto Alegre cos anos, pero de momento era un proceso piloto moi modesto para acostumarnos a exercer a democracia, que hai algúns que todavía non están afeitos. Entón, é para facernos entre todos a construir a democracia. Por eso, todos os cidadáns e todas as entidades sociales de Betanzos tiñan o dereito a presentar as súas propostas. Por eso,
o Concello, o Goberno Municipal, cos servizos técnicos que consideren oportunos, tiña que examinar, avaliar cada proposta e garantir que todas eran viables económicamente, xurídicamente e técnicamente. Non me vale agora que me digan que non é técnicamente ou económicamente viable. Si pasou polo servizo técnico é que é viable. Bueno, estaba dicindo, e despois se pasou por unha votación. O fallo maior estuvo, na miña opinión, no tema da votación. Non é que fora super grave, é a primeira vez, o que temos que facer é corrixir para outras veces, nada máis. Tampouco nos temos que flaxelar. Simplemente, na próximo ano, teremos que ver cal é o mellor horario, pois a mellor en vez de facelo 15 días o facemos 2, ou como sexa, ampliamos o horario, o que de ninguna maneira me parece que este xustificado, supoño que foi un error desta volta, non debe volver a suceder, é obrigar a identificarse. Hai outras maneiras para garantir que esa furna está baixo custodia, pois se pecha baixo 4 candados nunha das salas que este pechada pois con un peche que só teña o secretario municipal e punto, e nadie toca eso. O sea, hai outros métodos, non? Isto sobre o proceso democrático. Sobre as modificacións das bases, din terceira modificación das bases. Non houbo ningunha modificación das bases, polo menos que non seipamos, nin as propoñemos. A mesma bases que se aprobaron aquí polo Pleno, a nosa proposta, decía que poderase ampliar o importe máximo que inicialmente se fixe en 50.000 euros. En ningún caso poderá disminuir este importe. Pois ben, facendo uso desta habilitación, que se titula así, base 8, habilitación para ampliar, obviamente, o crédito, nos propuxemos en agosto unha ampliación sin fixar cuantía, simplemente pedíamos que se ampliara esa dotación, porque había, xa decíamos daquela, 382.000 euros de remanente de crédito que podíamos destinar todo ou parte desos 382.000 euros a que foran máis proxectos. Non era o proxecto gañeidor, como se di aquí, o que tiña que realizarse, non. Eran todos os proxectos ata acadar o límite máximo. Podía ser 1, podían ser 2, podían ser 3, ou podían ser 30, ou todos. Dependía todo da modificación orzamentaria que pedimos en agosto, se aprobou por este pleno que se ampliara, que podían ser os 372.000 euros ou menos. O que pasa que se fai o primeiro proxecto, se ese agota todo o crédito, pois non se pasa ao segundo. Se non agota todo o crédito, se pasa ao segundo, se non agota todo o crédito, se pasa ao terceiro, e así sucesivamente. Non houbo modificación ninguna. E agora o que propoñemos é, evidentemente, que se amplíe, polo menos, se orzamentariamente é posible, a esas 3 primeiras. Desde logo, se sobra crédito para máis, pois para máis. Para todas, se pode ser, pois mellor aínda. Non nos negamos para nada. Sobre a viabilidade económica, volvo a dicilo antes, pois nas bases precisamente viña dúas cousas. Primeiro, que os servizos técnicos municipais tiñan que valorar que económicamente era viable. Logo, se pasou ese primeiro control que tiña que facer o Concello é porque considerou que todas estas propostas eran viables. Tiñan como límite 50.000 euros. 50.000 euros, a primeira proposta está avaliada polos propios que a presentaron en 40.000 euros. A proposta non é unha estimación nosa, é unha estimación dos que a presentaron. Eles estimaron que eran 48.000 euros. A segunda que quedou de segunda en 50.000, que era o tope máximo que establecían os bases. Así o di o informe da técnico municipal. 50.000, o estima ela, non o estima Betanzos Novo. E o terceiro, o proxecto que me referín, o do estanque do pasatempo, os mesmos propoñentes estiman en 30.000 euros. Logo, ese é o tope da súa proposta. Eles propuxeron eso ao Concello e o Concello, os servizos técnicos municipais, estimaron que eso era viable. Logo, non é un razonamento, non é unha estimación de Betanzos Novo. Estou simplemente pedindo que se sexa coherente, por un lado, co que se pide, e por outro, co que din os servizos técnicos municipais. Creo que está claro.
É viable, entón, económicamente, é viable xurídicamente, é viable técnicamente, porque así o dixeron os servizos técnicos municipais e o corroborou o goberno municipal. Logo, eu me creo eso. As bases non hai que modificalas, a ampliación do crédito estaba previsto nas bases, na base octava dos orzamentos participativos e este pleno, por unanimidade, acordou ampliar ese crédito inicial. Non fixou cuantía, é certo. Non está fixado. Tampouco agora na nosa proposta se establece unha cuantía. Pero creemos que é viable. Se non fora viable, pois se diría que non se permitiría que esa proposta pasara a votación. Bueno, máis nada. Portavoz de Betanzos en Común. Bueno, non vou a incidir moito porque hai cousas que xa comentou o propoñente da moción, que é o feito de que ao final a participación ou a votación non é máis que unha competición en todos os aspectos, e esa competición xera participación tamén, o feito de que alguén queira que unha das propostas, neste caso se sabe e é conocido que houve xente movéndose para que se fora a votar por determinadas propostas, ao final eso xera participación, xera un fluxo de xente que vai ao Concello a votar sobre unhas propostas para un gasto do Concello. Xa é unha forma de incentivar a participación da xente. Como dixemos, vamos a votar favorablemente e si salientar un detalle que é algo que comentou o portavoz do goberno, por decir, que o tema de que o remanente de tesourería me fixo coña porque é algo que non te fixas hasta que o comenta alguén, é o feito de que ten que ser, o sea, que ten que ter un crecemento económico a longo prazo. Non foi o que dixo, que digo que di moito de onde ven isto, non? O sea, o tema é o importante o crecemento económico, non a rendabilidade social. Os proxectos nos que se invirta teñen que ter rendabilidade social para o goberno do noso grupo. O rendemento económico ou rendabilidade económica, ao mellor a sanidade non a ten rendabilidade económica porque se limita a curar xente, non a sacar diñeiro. Nada máis. Portavoz nacionalista. Gracias, señor alcalde. A ver, no BNG estamos de acordo co orzamento participativo até o punto que levamos décadas pedindo que se faga así o orzamento municipal. Mais nós entendemos que isto non é un orzamento participativo. Porque o orzamento participativo, insisto, e poñía Porto Alegre como exemplo, porque foron quen os acuñaron, pero postos a ir mirar onde o Bloque fai as cousas, o de San Sadurniño, sin ser Porto Alegre, ten levado varias mencións de expertos en participación social e demais, o orzamento participativo é previo a aprobar o orzamento. Non é despois de que tres se cerren nun despacho e participen eles deseñando o orzamento. Entón, desde ese punto e momento, nós entendemos que isto está mal planteado e xa o dixemos as veces que se falou desto. E o seguimos con especial interese porque temíamos efectivamente que fora outra cousa. Un orzamento participativo parte da consociación, é un proceso de consenso, non é un proceso de competición, non é unha campaña electoral, non é unha subvención en concorrencia participativa. É facer un itinerario polos parroquias, polos barrios, recoller as propostas e efectivamente ordenalas en función dun proxecto político que tamén legitimamente ten un goberno. Mais, en todo caso, recolléndoas, axustándoas, aquilatándoas e efectivamente desenvolvéndoas, porque obviamente non se pode pedir a un veciño que faga o proxecto do patio cuberto dun colexio. Supoño que cando menos neso estaremos todas de acordo. Entón, efectivamente, no punto e momento en que derivamos un proceso previo de consenso, ou cando menos consociacional, a un proceso posterior de competición polas obras do pastel, xa non podemos falar dun orzamento participativo, quero dicir, e sobre todo, quero dicir, e que sentido ten isto, facer a unha veciña calquera sair en horario de oficina pola mañán a ir votar ao liceo por a que máis lle encha ollo, ou a que lle dixo a asociación na que participa, ou a veciña do lado, me dá igual a motivación. Pero que lógica ten facermos ir a xente a votar ao liceo se despois cambiamos os criterios, sexa porque non nos enche ollo, como medio se apuntou, a proposta que saleu, porque non, porque sí, ou porque queremos quedar ben con máis, como pode parecer que sexa esta opción para algúns, non? Entón, claro, a ver, no medio dun partido de fútbol,
non se cambian as normas e non se pode coller a pelota ca man. Sexa cambiando por escrito o reglamento, ou sexa porque o árbitro toleou e ora di que é un partido de rugby. Entón, claro, ese é o rollo. Hai moitas formas de cambiar as normas. Modificar as bases aquí no pleno ou que o árbitro diga o que lle pete. E isto é o problema. Entón, claro, nós por algo dicíamos que as bases tiñan moitas lagoas e se nos chamou as de Dios, falando pronto e mal, se nos chamou as de Dios. O Bloque quería impedir a participación, non? O Bloque sabía no campo de fútbol no que xogábamos e de que vai o árbitro, pero bueno, en fin, claro, eu entendo que hai determinadas cousas que non se nos van recoñecer. Entón, e a censura, este rollo competitivo, que parecía que era a candidatura polas Olimpiadas, o dixo a propia veciñanza nas redes sociais do Concello. E eu convido a que vayan miralo. E claro, volvemos á mesma, 43.000 euros en protocolo, 50.000 para isto. A foto, obviamente, tal. E xa digo, e un problema de información que nos entendemos que é grave, quer dizer, cando nós que seguimos con atención o tema polas suspicacias e porque víamos que non iba ben enfocado, ni sabíamos cales eran as obras que se presentaba, para canto máis o veciño que chegaba ao liceo. Que xa iba con a decisión tomada, obviamente, pero sí que botamos en falta un esforzo en facer con detalles públicas as propostas que se presentaron, que isto sí que pode ser parte de ser unha primeira vez, pero o rollo, a filosofía de fondo de que é un orzamento participativo e onde empeza e o que foi isto é unha cuestión de fondo. O outro é unha anécdota, aprendermos para non repetir erros, pero a cuestión de fondo é isto non foi un orzamento participativo, foi unha competición para asignar 50.000 euros. O orzamento participativo é antes de vir o orzamento a aprobar ao pleno. Despois, se este foi un proceso participado, efectivamente foi participado. Portavoz popular. Bien, pues nosotros que en la línea de la primera intervención que hice, evidentemente, y estamos de acuerdo con todo ese tipo de procesos participativos, pues tenemos esas dudas, evidentemente, con lo que respecta a la viabilidad económica de llevar a cabo los proyectos que aquí se nos traen para acuerdo. Y lo dijo, evidentemente, el portavoz socialista y concejal de Hacienda, hay que cumplir unos requisitos para, con el remanente líquido de tesorería, adaptarlo a una serie de proyectos. Evidentemente, la letra A y la letra B de los cumplimientos y los requisitos que exponía antes en su primera intervención el portavoz socialista se cumplen, pero hay un tercero que pues conlleva que toda acción o toda actuación o todo proyecto que se lleve a cabo tiene que ser sostenible financieramente. Que hablando de este tema, me gustaría pues, recalcarles, señor Muñoz, que claro que lo que se busca con cualquier actuación siempre es el bienestar social y la sostenibilidad social, pero todo esto no se olvide que ha de ser sostenido económicamente por la Administración también, porque parece que decía que no tenía que ser así, pero hay que acordarse de que evidentemente todo lo que hagamos para conseguir mejor y mayor bienestar social con cualquier infraestructura, cualquier actuación, ha de ir acompañado de una sostenibilidad económica, evidentemente por la Administración, con lo cual, yo digo, por si acaso se entendía que no había eso. Reiterar nuestra abstención, pero con respecto a las dudas que tenemos sobre la viabilidad, económica para llevar a cabo estos proyectos y pues llamando al grupo proponente pues que existen también, no hay que cerrarse solo en esto, sino que existen otras vías y otros mecanismos incluso para que estos proyectos tengan cabida y poder ser ejecutados en un futuro y que evidentemente son necesarios, como seguramente muchos más pues que no pudieron entrar o que no fueron informados para que pudieran participar en este proceso, pero que igualmente son necesarios. De ahí viene nuestra postura de la abstención. Nada más y muchas gracias. Portavoz socialista. Claro que todo proceso é mellorable, aí estamos de acordo. Esta é a primeira vez que se fai logo da aprobación duns orzamentos co voto a favor de Betanzos en Común e do Partido Socialista. Por primeira vez se desenvolve un proceso participativo no que se incluíron despois as bases propostas por Betanzos Novo. Eu ou me expliquei moi mal ou se me entendeu moi mal. Eu cando falei da viabilidade económica estaba a falar de que unha vez que se acometa o proxecto gañador e haxa que suplementar a partida, porque hasta dubidamos que a partida chegue, porque para o proxecto gañador, que estamos totalmente de acordo, pero que hai que facer un deseño acorde ca autorización que nos dé a Xunta de Galicia, entendemos que eso vai a ser maior dos 48.000 euros máis IBE que presentou a AMPA. Entón, a viabilidade económica dos outros proxectos, si
a fonte de financiación e o remanente líquido de tesourería, hai unhas normas que citei antes que son a nivel estatal, que non son para o único cumprimento do Concello de Betanzos, que di que esas construcións teñen que ser financieramente sostibles. Por eso digo que non está acreditado a día de hoxe a viabilidade económica desas obras a maiores si os fondos para leválas a cabo e o remanente líquido de tesourería. Cando os técnicos municipais dixeron a viabilidade económica dos proxectos, estábamos falando dun único proxecto con cargo a esos 50.000 euros. Sobre a participación que di o BNG, que podes ir polas parroquias, recoller as propostas e despois que o equipo de goberno decida fronte a que os veciños, as parroquias e as entidades propoñan, pero que elixan os veciños, eu me quedo con que elixan os veciños, non o grupo de goberno, que o proceso de participación sea enteiro. Sobre a manifestación de que descoñecía o Bloque Nacionalista as obras que se presentaban, polo tanto, a veciñanza o descoñecería máis, eu creo que o Bloque Nacionalista Galego, a igual que o portavoz de Betanzos en Común, que o portavoz do Partido Popular ou que o portavoz de Betanzos Novo, se lles entregou as propostas que se recibiron no Concello. A todos. E a maiores se informou tanto en redes sociais como na página web do Concello, como en prensa, sin pagar anuncio. Informouse na prensa, sin que tivera gastos de publicidade. Reiterar o noso voto favorable. Ben, debatido o asunto, si a mí me queda este tema de ir polos barrios. Bueno, eu creo que é o que está facendo todos os grupos, non o grupo de goberno. Eu creo que é o que realmente todos os grupos políticos escoitan aos veciños e despois fan as propostas en función do que les estima oportuno. Generalmente, como decía algún portavoz, o que nos sole pasar é que as posibilidades económicas non solen coincidir, lamentablemente non solen coincidir coas peticións. Vamos a ver, este é un proceso piloto que habrá que posiblemente mellorar en algúns aspectos. Dicir tamén que con respecto ao proxecto ganador con moita diferencia, digámoslo así, ganador nas votacións, xa tuve unha oportunidade de poñerme en contacto coa Xunta de Galicia, onte mesmo me chamou o xefe da unidade técnica e, bueno, vamos a tratar de artellar este tema porque, evidentemente, estamos nunha obra importante cun aulario que un edificio realmente representativo, un edificio que quedou adecuadamente e que a continuidade que se pode dar ao patio hai que facer unha obra axeitada. Esperemos que nos próximos días poidamos ter xa noticias con respecto a este tema. É dicir que a partir de aí, evidentemente, aquí hai proxectos que son interesantes, nadie o dúbida, sin duda, sin duda. E con respecto aos remanentes, efectivamente, si temos que salir desa partida que en este momento está retenida por intervención, habría que ver con respecto a estes proxectos si poden ser financieramente sostibles, porque saldríamos do que hai en este momento retido. Ben, señor secretario, que se someta a votación. Sométese a votación o punto 10º, moción de Betanzos Novo sobre execución dos orzamentos participativos. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Se aproba que os votos do Grupo Socialista, Betanzos Novo, para o Grupo Nacionalista, Betanzos en Común e a abstención do Grupo Popular. Antes de pasar ao punto seguinte, rogolles a todos os portavoces que, por favor, que sean breves. Que sean breves porque vamos no punto 11, son 19 e estamos xa nas 11 menos 25. E saben que ás 12 temos que terminar o pleno. Señor secretario, punto seguinte.